A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos desde o magazine cultural A que cheira, papá. Perdoade hoxe o inicio de Bellouco, pero estaba matinando nestes días que unha das cousas das que te decatas pasado certo adro da vida adulta é que case todo na vida son versións dun xogo de resistencia. Que case nunca as cousas dependen nun momento de virtuosismo, xenialidade ou decisión audaz. A maior parte das veces as victorias son ganancias marxinais das que só és plenamente consciente cando xa están asentadas co paso do tempo. Non sei, cando paras de estudar, por exemplo, é cando te decatas de que por moito exame que houvese, o importante era coller o hábito adecuado e morrer con el, confiar no proceso. Despois a saúde financiera persoal revélase como un xogo de costumes case subconscientes, decisións máis de filosofía estoica para aforrar nas que é mellor non pensar moito. E mesmo os hobbies nacen e florecen moitas veces nos oasis de tempo que gañas na túa vida diaria a base de mellorar aquí e acolá eficiencias que parecen moi pequenas vistas desde fora. Pero esas melloras graduais, esa pequena victoria de resistencia, moitas veces son as cousas doces da vida. E aínda que isto se revela como unha verdade fundamental, case todas as nosas historias de ficción relatan sempre a historia da victoria radical, non? De gañar a lotería, marcar gol na final do mundial, descubrir un teorema revolucionario nun momento de inspiración na bañeira. Neste noso podcast metidos no arte nas artes adiviñatorias, case nunca ninguén vai ata o oráculo a facer preguntas do estilo de debería facer a hipoteca de tipo fixo ou tipo variable? Debería madrugar unha hora máis ou aproveitar mellor o anaco antes de ir para a cama? Pero en realidade igual son estas as preguntas que o tigre resolvería con máis gusto e das que máis rédito sacarías. Perdoade de novo este momento de bellouco. Supoño que de tanto agardar nas portas do oráculo estou me convertendo nunha das pedras do templo sen me decatar. Quizáis é moito máis fácil atopar a época da resistencia. Supoño que é moito máis difícil atopar a épica da resistencia e da gañancia silenciosa. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme neste día de Tigre Resistente teño comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Silvia Rodríguez, que tomou todas as decisións boas nesa carreira de fondo e agora mira para nós desde a altura da verdadeira iluminación. Que tal, Silvi? Hola, moi ben. Eso que diste que tomei as boas decisións non estou tan segura, pero o que si estou segura é que as que tomei boas é porque pasaron polo tigre. E que, eso, quizás Silvia non tomou as mellores decisións, pero é a persoa que foi ao tigre a preguntar polo tema de hipotecas. Claro, sí. Cando estabas dicindo estaba pensando, e por que non vas preguntarlle eso ao tigre, se é o que é importante que lle preguntes, vamos a ver. Ese tipo de persoa en particular, sabes? Non pregunta polos números da lotería, pregunta as cousas prácticas, as decisións que necesitas tomar na túa vida, pois preguntas ao tigre, claro. Tigre, canto vai subir o Euribor este ano? Tamén anda por aquí o Darío MJ, que estou seguro que non está para nada de acordo en todo o que contei na intro, porque el ten un alma de tipo novo e radical, con grupo punky, e un pouco Mr. Vance con gorrito, sinceramente. Que tal, Darío? Bueno, con gorrito non, que a mí non me quedan ben, pero o resto todo certo. O sea, señor Barnes, señor, sen máis, non? Señor Barnes con gorrito, bueno, sen gorrito, mellor, con gorra, mellor, pero sí, parecido. O peor. E por outra, está aquí tamén connosco o Rubén Amado, que eu creo que nesta dicotomía tira máis polo tema budista e que non hai que desexar nada, nin a curto nin a longo prazo. No fondo, a posición de outsider ermitán. Que tal, Rubén? A ilusión é o primer paso para a decepción, amigas. Que sabía. Se ten que escolle nada. Non escollo nada. A ilusión é unha hipoteca que a veces custa pagar, amigas. Non escoller nada é unha escolla tamén.
Claro, por eso. Eu escollo o entusiasmo, amigas. A vía de vamos a encetar ainda que sea un desastre. Mellor que seguro que vai ben e dispós a cago. Claro que vos non o vedes, pero dende hai un par de programas para aquí estamos tendo, a nivel privado temos o podcast con vídeo, non? Entón vemos as caras uns aos outros e o Rubén agora está como nun entorno radical de bellouco alrededor del que lle dá moito máis empaque a todas as cousas estas que conta de budista, en realidade. A ver, hai que admitir que dentro do entorno de Bellouco isto de aquí é un cuadro de helicópteros. Porque o budismo sí, pero maquinaria tamén nos mola bastante. Son helicópteros, estou profundamente desilusionada, pensaba que eran baleas. No, son helicópteros. De feito, agora non se ve, pero é un... Isto parece un cuadro lugris, deste que tens que ir fijándote nos detalles, sabes? Aquí habería unha Virxe do Carme, porque agora non se ve. Que momento radiofónico increíble, pero genial. Aquí No, tras miña está os cuadros helicópteros. Isto é o retrato de meus avós. Estes son facturas de cousas. Encántame a idea de que na distancia é indistinguible un helicóptero dunha balea, Hai relatos de terror aí agardando ser contados. De feito, hai un pintor acuarelista que tamén é poeta, fai pouco escribiu, sacou un libro de ilustracións nos que barcos do estaleiro daqui de Cabana vanse convertindo por progresión en cetáceos. É moi bonito de ver. Que guapo. E onde dis que está o cadro? O sea, pódense ver? Xosé Iglesias. Xosé Iglesias. Sí, e ten, pois xusto me sale aquí ahora unha lámina de como unha candorca se convirte nun barco pesqueiro. Que guapo. Pois moi ben, como sempre sei que estades todas desexando contarlle as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como o tema hoxe vai de carreira de fondo e ganancias marxinais, a pregunta de hoxe é ao mesmo tempo moi fácil e moi difícil. A pregunta é: cando pensades que o grupo musical Amaral conseguiu o seu último fan? Cando foi a última vez que unha persoa se mirou ao espello e pensou: joe, son fan de Amaral? Eu teño que dicir que son a última persoa que se fixo fan de Amaral en toda España, sen dúbida. O sea, a pregunta de hoxe é taxativa, quero datas. Cando, en que momento da historia pensades que Amaral conseguiu o seu último fan? A ver, a mí Amaral me gustaba, pero non era fan. Pero logo sacaron a canción que ten con Calavento e dixen: joder, este é o meu puto mellor grupo da historia. Entón, a partir dese momento... Espera, eu teño unha pregunta. Vale, pregunta. Sobre a pregunta. Esta pregunta quere decir que ti tes unha data exacta e vai acertar que máis se aproxime? Por que pregunta esas normas do concurso? As normas do concurso revélanse, abrollan como dunha fonte. Eu non vou dicir cal é a resposta correcta. O sea, hai días en que cando eu conto historia que teño que facer preguntas máis taxativas porque me teño que incluir. Cando eu non conto historia, convírtome en Deus nesta fase do programa, sabes? Podo facer o que queiras. Sodes marionetas baixo os meus fíos, sabes? Non vou dar máis datos. Darío, dame unha data. En que momento te convertiches ti no último fan da historia de Amaral? A ver, segundo Google, esta canción saí o día 28 de xaneiro de 2021. Aí o deixo. Xaneiro do 21. Pareceme tardísimo, non sei o que opinan esos demais. Eu vou decir que hoxe. Hoxe? Vale, iba a decir estamos mal da hoxe, cabeza. ben. O sea, a ver. Hoxe, alguén se mirou pola mañá no espello e dixo: joder, como mola Amaral en realidade, que grupazo. Explico. Por que non? A ver, a explicación é importante. Mentras que nós vivimos na época da música, da novidade constante, os camioneiros e a xente que vive nas estradas viven na música de fai 10 anos, que é a que sona normalmente na radiofórmulas mezclada con algún hit. Gústame moito esta. Entonces, é moi probable que esta mañán de repente na radio pois comezase a sonar Son mis amigos. Que un camionero dixera: joder, este grupo está moi guapo, en verdad. A ver, gustame a teoría, pero ao mesmo tempo é un pouco infantiliza un pouco os camioneiros, ¿no? Porque como
Joder, de verdade, os camioneiros viven tan fora da realidade como para non escoitar Son mis amigos ata o marzo de 2023. Non é... No, tienen dis escuitar por primeira vez. Dis facerse fan. Eu falo dos camioneros porque é un pouco o gremio que máis escuita radio e repartidores. A ver, Darío ten contrarréplica polo que sexe. Eso digo unha cousa, que esa canción non se titula Son mis amigos, nada máis. Sí, Pero ese é un erro de Amaral, e los sinceramente. demás, non sei que. É unha Sí, Marta, Sebas, Guille e los demás. Vaya mierda de título. Cosa. Un respeto a Amaral, que somos fans aquí. Claramente Amaral, o día que puxo ese título, non lle preguntou ao Tigre que título tiña que poñer. Claramente. Ganancias marxinais, xente, ganancias marxinais. Vale, Rubén aposta pola teoría camioneiros e Silvia? Eu vou dicir hai 6 días. 6 días? Porque nunha teoría, eu iba a decir hoxe, pero como Rubén se adiantou, pois entón vou dicir hai 6 días, porque mentres falabades vos eu estaba aí facendo un pouco de investigación e parece ser que hai 6 días Amaral anunciou que ia sacar novas cancións, entón pode ser que alguén escoitase, oi, Amaral, isto que é? Estou pensando en alguén moi novo, non? Que dixese, isto sóname de música así de vellos e tal, e que entrase e que dixese, bueno, ni tan mal, e se fixese fan. Claro, pero dicir ni Pero cal é mal... ese escenario? Que persoa di? Joder, este grupo do que non sei nada vai sacar novas cancións. Seguramente se me faga fan. Non porque vai a sacar novas cancións, sino porque dis, estos, o sea, por que anuncian os medios que van a sacar novas cancións? Será porque a xente as está agardando. Vamos a ver a que soa isto. Non me parece tan raro. O sea, en xeral hai un optimismo que non me esperaba para nada con esta pregunta, para nada. Pensei que íbamos a discutir datas, o sea, eu teño teoría de que ninguén é fan de Amaral dende o ano 2008. O sea, dende o ano 2008 Amaral non ten novos fans, que non é cousa mala, Amaral non perde fans, pero non gaña novos. Amaral xa alcanzou a súa cota de mercado e está asentado, pero non gaña novos fans. Dende a Expo de Zaragoza do ano 2008, Amaral non ten novos fans. Ese momento é o culme. Que ademais, nese ano, sacou unha canción versionando un tema clásico de Bob Dylan, que eu creo que foi como xa decididamente, a partir de aquí, planicie, non vamos a subir máis. Tamén fixo unha canción ao Mar de Orzán. Sí, pero despois do 2008, así que xa non tiña máis fans. Claro. Mauricio, por que non contaste a anécdota que tes con Amaral? Pero por favor. A ver, é moi persoal. Se queres contala. Só vou facer disclaimer aquí de que eu compartín teito durante varios días con Juan de Amaral, co tipo do gorrito de Amaral. Que existe, non que existe, e é bastante simpático. Non é entelequia. E ademais ten moito máis, sabes, moito máis dicharachero do que o seu personaxe público. Aí tamén E quita o gorro para dormir ou é rollo dibujo animado que ten o gorro de dormir, o gorro de estar na ducha, o gorro de... Fora bromas, que igual estivo na miña casa, por decirlo así, 5 ou 6 días, só vin sen gorro un par de veces, Está con gorro na súa vida diaria. Fixecheste máis ou menos fan despois desa experiencia? Eu xa era fan de Amaral. O sea, foi posterior a 2008 isto que conto, Entón máis. Eu xa era fan de Amaral. Non xa está. Eres fan 100%, non podes... Estaba cerrado o cupo. Non entra máis xente xa no club de fans de Amaral. Darío di que el se fixe fan aí, pero é mentira, sabes? É unha cousa que unha butad que conta aquí, pero non é certo, Ben, sinceramente todas as respostas son incorrectas. Menos a túa. A miña é empírica. A miña está basada en datos. Así que, bueno, pues temos que facer un pouco top respecto aos perdedores. Vou poñer primeiro a Darío, porque a súa é claramente a máis incorrecta, porque se coloca a sí mesmo como fan de Amaral cando é físicamente imposible. Cherazo, pero bueno. Así que, Darío, vas a comezar hoxe o Tigre, tes esa honra. De que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe vou falar de xente con mala sorte. En concreto, dúas persoas.
Pero antes de falar deste tema, vou facer unha pregunta. De A ver se Amaral. la podes responder. Non ten que ver con Amaral, ou sí, non o sei exactamente. Pero a miña pregunta é se algún de vos foi algunha vez alcanzado por un lóstrego. Eu esquivei no tempo. Vino vir e fixen ¡fu! Que conste que cadra dentro das historias de Rubén de facerse nano, Podería empezar unha historia de Rubén de un día pillou un lóstrego e iba de festa ou algo así, sabes? E rompín un brazo. Sería... Eu coñezo un señor que lle caeu 2 veces un lóstrego. Dúas encima. veces, pero 2 estadísticamente eso é moi pouco probable. Bueno, supoño que aquí lle piso a Darío, pero Pois- en realidade non. Realmente, cos que vou falar, da xente que vou falar eu, non foron alcanzados 2 veces, senón en total 4 e 7 veces, respectivamente. 4 e 7. 4 e 7 veces. Bueno. Sabes canto a probabilidade de ser alcanzado por un raio durante un período de 80 anos estímase máis ou menos en unha de cada 10.000. E segundo en Estados Unidos, o Laboratorio Nacional de Tormentas di que unha entre 13.000. A ver, hai que ter en conta que antes pois había máis posibilidades porque non había pois obxectos externos que atresen os lóstregos, non? Por exemplo, Xa. para rayos, etcétera, etcétera. Pero, bueno, a estadística está aí. O sea, unha de cada 10.000 non me parece tanto, Unha de cada 10.000, o sea, cal é o cada 10.000? Cada 10.000 rayos ou cada 10.000 persoas? Sí, cada 10.000 rayos, un pode che dar. Un a ti. cae nunha persoa. Vale. Claro. Entón, bueno, aí está. Eu aí, No, non me parece tanto, non me parece tanto. Efectivamente. A verdade é que ahora pouco nas tormentas de outra maneira. Claro, ahora se empezas a ter medo de verdade. A mí xa me daban medo antes, a mí non me dedes estes datos, Porque, además, non sei cantos raios levo vistos. Entón non sei Estaba cantos me pensando, quedan. Cantos estaba me quedan? pensando. A ver, nos anos que teño, cantos días houve tormenta, cantos raios caiu, cantos anos me quedan ata que me caiga un encima. A ver, por iso non vos preocupedes que a miña historia seguro que quedades vos moito máis tranquilos do que vos pode causar que os que hai un lóstrego en riba. Así que A ver. non vos preocupéis. A ver, a primeira vez vou falar de... Bueno, primeiro vou falar dunha persoa en concreto que se chama Walter Summerford, que era un oficial británico que non foi cazado só por un, senón por, bueno, pues 4 rayos en concreto. Realmente serían 3, pero, bueno, vou deixar para o final. O primeiro rayo... O primeiro... Este hype raro, sabes, como do cuarto rayo falso. Vale. Xa Raio veredes, medio. xa veredes por qué. Rayo e medio. Xa veredes por qué. Walter Summerford era un oficial británico que loitou na Primeira Guerra Mundial. Sobreviveu a moitas batallas mentre avanzaba un pouco o seu exército e nunca pensou que o seu maior inimigo non fora o contrario, senón a tormenta eléctrica. Entón, mentre el cabalgaba na fronte de Bélxica, alcanzoulle de repente un raio que saiu da nada. O raio lanzouno fora do seu cabalo, pero non o matou, senón que deixou paralizado de cintura para baixo, confinando nunha cadeira de rodas e afastando pois do que é a guerra. Isto foi o primeiro raio que recibiu Walter Summerford. Que pasa? Que moitos anos despois, Walter Summerford, cando rematou a guerra, foise a vivir a Canadá, e creéndose a salvo de acontecementos, pois formou unha familia e focouse en actividades pois como a caza e a pesca, non? Que adento a facer os veteráns da guerra, non? Pero non quedou en cadeira de rodas? Claro, pero bueno, ti podes cazar e pescar en cadeira de rodas, non? Cazar? Home, sí, joder. Digo eu, Ostras. como tes unha escopeta, parece un oso e pegas un tiro e xa está, non? Digo, Claro. Podes joder, que non é confer- difícil, Ricios, o sea, estás na cadeira de rodas e podes pegar tiros, non? Claro. Digo eu. Podes compensar a falta de mobilidade con puntería. Claro, Pero que imaxe da casa. Estaba hoxe na porta da casa e vi un oso, menos mal que tiño escopeta para cazar, sabes que... A ver, eu teño visto cazadores que moito non se moven, Cada Xa, chupitos tamén, que levan antes non dá pa moito máis, o sea que... Guartel compensaba a cadeira de rodas con non beber. Exacto. a cuestión é que este señor estaba pescando nun lago, estaba sentado ali, e xusto nese momento, no ano 1924, alcanzou un rayo novamente. Que sucedeu? Que este rayo, en vez de deixarle a parálise de abaixo a arriba, quitoulle a parálise, entón puido volver a andar despois deste rayo.
Non pode ser. Non te dou directamente, porque o raio impactou primeiro nunha árbore próxima e a corrente bichou a través do carballo e foi absorbida máis, o sea, a enerxía foi absorbida por él e foi 2 días despois cando puido volver a usar as súas pernas sorprendentemente. Que me conta? Reseteou, non? Efectivamente. Pero a través, o sea, curou no, o sea, estamos dando o mérito ao lóstrigo, pero eu doulle mérito ao carballo. Eu creo que foi o carballo o que o curou. Pois pode ser. É unha cousa céltica Sí, aí. É unha cousa de homeopatía. Lo semejante cura lo semejante e o raio ao pasar por medio do carballo diluiuse. Entonces, Ten memoria dos rayos. claro. Bueno, a cuestión é que despois de recuperar a mobilidade das súas pernas aficionouse un pouco pois, a camiñar polos bosques e parques próximos, non? A súa propiedade. Que sucede? Que non Aficionouse. Joder, tío, o tipo volvía a poder camiñar, normal que lle mole camiñar. No, a ver, podeche gustar camiñar e non gustar char paseos, o que sei. Claro, si sabes que te vai caer outro raio, aparte non vai ser chiquito outra vez. Claro. A cuestión é que no 1930, nun dos seus paseos habituais, o clima cambiou de súpeto e comezou a caer unha tormenta, feito que despois de todo alertou ao señor Walter Summerford. Tratou de fuxir, pero caeulle outro raio enriba, que sería o terceiro raio, e impactoulle tan forte que paralizou de novo dos pés á cabeza. Dos pés a cabeza esta vez. Claro. Esto A foi ver, en que 1930. Aquí hai unha cousa a comentar. Cando che caeron enriba dous rayos, cando sintes a treboada a terceira vez, joder, tes que estar acojonadísimo. O sea, o pánico ten que ser real, Isto fixo que, bueno, que atravesaron unha serie de complicacións que provocaron a súa morte 2 anos despois, no ano 1932, e a súa familia pois tiña un pouco de medo pensando que alguén o maldixo, non? Isto é algo curioso, porque despois da morte de Walter, 6 anos despois da súa morte, que foi en 1932, un impacto de raio no ano Resucitou. 1936 foi caer do céu. Non, pero casi. No ano 1936, un raio cae na súa lápida. Sería 4 anos despois do seu enterro en Vancouver, onde foi enterrado. Isto foi xixo que era a súa familia que foi maldito. E que, claro, o feito de que se repetira tantas veces este evento consideraron que foi unha casualidade estadística bastante extraordinaria, non? Joder. Isto era o caso de Walter Summerford. Que, bueno, eu non sei se esta historia... A mí non me parece unha historia moi certa porque hai dúbidas de que existiu realmente ou non. Pero a historia que vou contar agora sí que crese que sí que é certa. De feito, ten o récord Guinness en ser a persoa máis golpeada por lóstrigos na súa historia, porque foron 7 veces e a persoa chamase Roy Sullivan, que era un guardabosque americano. Oye, faime gracia, perdón, Darío, faime gracia pensar no canadiense e dicir, joder, cólleme 4 rayos e ainda non teño ni siquiera os récords. Claro. E que se pensades que 4 era moito, imaginades 7, que este caso. Tamén aí, joder, non todos, supoño que cando te empezan a pegar lóstrigos empezas a diferenciar entre eles e como pegaronme 4 lóstrigos pero foron frouxos, sabes, en plan, a partir do cuarto xa foron como, sabes, entendo que non todos os lóstrigos te pegan igual, Claro, o sea, hai que ser como tomalos e tal. Claro. É como aprender a caer cando empezas a facer, sabes, patinete, cousas así. Cando xa colles varios rayos empezas a collelos mellor. Unha cousa así. A ver, estos testimonios, estas historias non sei se son 100% reais, porque o de Sullivan parece un pouco invent pola súa parte, pero bueno, contareina porque creo que paga a pena. A Roy Sullivan, quen era? Pois era un tipo que era guardabosques, que naceu no ano 1912 en Virginia, e dende mozo, Sullivan pois interesouse pola natureza e converteuse en guardabosques do Parque Nacional Shenandoah. Durante a súa carreira, pois experimentou unha serie de encontros ca natureza, o feito de ser guardabosques, imagino que axudaría, pero ningún tanto como o tema dos rayos. O primeiro raio que dá ao señor Roy Sullivan, o noso amigo Roy, foi no ano 1942, onde cando estaba traballando no Parque Nacional nun miradoiro, en concreto estaba nunha torre, pois caeu un raio aos metros del. Como a torre daquelas non tiña pararraios nese momento, Sullivan seguiu correndo e só a uns poucos pés de distancia recibiu o que el consideraba o peor golpe do raio. Este raio en concreto queimolle unha tira de media, pois unha tira do zapato pois que tiña na súa perna dereita
danou o seu dedo do pé e deixou un buraco no zapato. E a pesar do Pero, gran espera, susto... un segundo que non entendín. Escapou correndo do raio. Sí, escapou, intentou escapar correndo, pero recibiu aos pés... O sea, Pero- do raio non, home, da tormenta, perdón. Porque entón xa tiña outro récord, se escapa correndo do raio. Sería Flash. Joder, o chiste do Rubén de antes, de repente Roy Sullivan, sabes? Fora bromas. No, mas atopose unha tormenta e ele escapou correndo xusto cando estaba dando tormenta pois caeu un rayo quedoulle a uns poucos pés de distancia e deixoulle pois, un buraco no seu zapato e danou o dedo ao seu pé, non? E non lle pasou nada máis? O sea, a única proba era que lle quedou un burato no zapato? Efectivamente, a pesar do gran susto, Sullivan deste incidente saiu ileso. Pero bueno, non sería o primeiro, porque no ano 1969 recibiu a segunda descarga eléctrica. Isto foi cando estaba conducindo un camión por unha estrada de montaña, o que é algo raro, porque todos sabemos, bueno, a xente en xeral sabe que os corpos metálicos do vehículo, a estructura, fai unha gaiola de Faraday, no que un pouco, pois, que digamos que conduce os raios o que o chan, non? Sí. O raio que pasou nesta vez que Sullivan recibe as segundas descargas foi que o raio primeiro golpeou as árbores próximas del e desviouse cara a xanela aberta do camión. Sullivan quedou inconsciente, quemáronse as cellas, as pestañas e o pelo. E o camión seguiu sen control movéndose ata que se detivo preto dun cantil. Que rebotou contra unha árbore. Joder, Sullivan ten unha imaginación intensa. Esta é as declaracións, claro, eu non poño dúbida que pode ser, pero parece bastante himno. E ao rebotar contra a árbore arregloulle a bota do accidente anterior. O impacto esta vez sí que non saiu ileso, deixoulle unha ferida no ombreiro esquerdo, pero sobreviviu. E menos mal que o camión parou antes de caer polo cantil, Claro, tamén. se non sería morte por rayo. Non sei se isto damos claro. algo morto ao rayo, non? Isto é como no fútbol. Nexo causal, hai nexo causal. Se rebota nun, pois é causa, vale. No ano 1970 foi alcanzado por un rayo mentre estaba no seu patio. Un rayo que nun transformador de enerxía próximo e en dali saltou ao seu ombreiro esquerdo, queimando outra vez. Era o mesmo ombreiro. Efectivamente. Pero que canto saltan os raios? O sea, os raios saltan. Pois non o Que é a sei. ciencia detrás disso? Eu non son científico. No ano 1972, o raio cazono por carta vez cando estaba traballando dentro dunha estación de guardabosques no Parque Nacional. Prendese o pelo en chamas e tratou de sofocar as chamas ca súa chaqueta. Despois correu ao baño, pois non pudo meterse debaixo da billa de auga e usou unha toalla húmida no seu lugar. Ata que nunca foi supersticioso, despois do cuarto golpe, comezou a crer que algunha forza estaba a tratar de destruílo e adquiriu bastante medo á morte. Durante meses, cada vez que o atrapaba unha tormenta, mentre conducía a súa camioneta, detíñase e deitábase no asento dianteiro ata que pasaba. E tamén comezou a crer de alguna maneira que atraía os raios el mesmo. Se estaba parado nunha multitude de persoas e, ademais, levaba unha lata de auga con el no caso de que se lle pondese lume o cabelo. A medida de precaución máis bizarra, En plan, Totalmente. Roy, por que levas esa lata? Bueno, é unha longuísima historia. Pero, ollo, porque agora no 1973 outro raio golpouno por quinta vez na súa camioneta mentre estaba patrullando o parque. Sullivan viu que se formaba unha nube de tormenta e conduciu lonxe rapidamente, pero a nube, segundo dixo el, parecía estar seguindo. Cando pensaba que a deixaba atrás, decidiu que era seguro baixarse do camión, e pouco despois, unha vez baixado do camión, foi alcanzado por outro rayo. O que dixo Sullivan que dixo que viu o raio que golpeou porque baixou polo seu brazo esquerdo e a súa perna esquerda e arrincoulle o zapato, e di que cruzou cara a súa perna dereita xusto debaixo do xeonllo. Aquí dice que dixo Sullivan que el ainda estaba consciente, arrastrouse ata o seu camión e aquí vertiu a súa lata de agua que sempre guardaba sobre a súa cabeza, que estaba en chamas. Para que logo digades que non sirva a lata de agua, pois aquí vedes a súa aplicación práctica. Eu o contrario que dicíamos, joder, cada vez que te cae un rayo vas a estar máis preparado. Cada vez que cae un rayo é peor. Desta vez vi uno baixarlle polo corpo. Efectivamente. E ollo que ainda hai máis.
Vale, vamos polo quinto, non? Eu aquí a esta altura xa me creería inmortal. O sea, xa... Sí, é que o que dide, no, estaba convencido de que alguén o quería matar. No, estaba convencido de que alguén o quería putear durante toda a eternidade, pero non rematalo, porque non... Todo era como casi, pero no. Pois no ano 1976, Sullivan foi alcanzado por sexta vez. Informou que veu unha nube, pensou que estaba seguindo tamén, tratou de escapar correndo da tormenta, pero foi alcanzado por un rayo. Nesta descarga tamén se lle prendeu un lume ao cabelo e ademais lesionou no cello. Non lle valía máis raparse, sinceramente. Efectivamente. A ver, igual xa lle rapaban os rayos con tanta vez que lle daban. A mí o que me choca é este concepto de perseguíame unha nube. Non, que é un pouco como... A ver, hai que ter en conta que despois de tantos rayos que che caen na cabeza non acabaras moi ben, digo. Sí, pode ser. Pois queda o último rayo, que foi no ano 1977. Esta historia é a miña favorita de todas, sen dúbida, porque, bueno, resulta que Sullivan estaba de pesca nunha poza de auga no ano 1977 e de repente pois foi alcanzado por un rayo. O rayo golpeou a parte superior da súa cabeza, prendeulle outra vez lume o seu cabelo, baixou polo seu corpo e queimoulle o peito e o estómago. Pero aí non termina a cousa, porque Sullivan deuse a volta para irse cando ocorreu algo inesperado. Un oso achegouse a poza de auga e resulta que Sullivan pescaron a troita ca súa caña. Pois resulta que este disparou o oso raio. tentou derrubar a troita da súa caña e Sullivan non se amedrentou, non. A pesar de que o seu cabelo estaba en chamas, sacou forzas de fraqueza e valentía para golpear a oso cunha rama de árbore. E isto, posteriormente, dixo Sullivan que era a 22ª vez que golpeaba un oso cun pau na súa vida. Sullivan ten 2 récords. Joder, o sea, moito valor Sullivan, pero eu tamén valoro o valor do oso. Hai un tipo co pelo en chamas e decides que a ese lleva a roubar a troita, sabes? Será que non hai troitas no río? A Ghost Riders. Poderías dicir que Sullivan estaba en modo Super Saiyan aí. This is not even my final form. Pero bueno, digamos que a historia de Sullivan non é tan chispeante porque Sullivan non puido subir a depresión e suicídese no ano 1973 aos 71 anos. O 28 de setembro, deitado na cama xunto a súa esposa, colocou unha pistola contra a súa orella dereita e apertou o gatillo, e morrendo ao instante. Entón Sullivan pense que puido... Serás desgraciado. Joder. Morrendo ao instante, o detalle que, por si acaso non quedaba claro. Joder, pode... Que sei. Dicindo xa, por fin, porque xa... Isto que non puido con los rayos, pero sí a depresión. Entón esta foi a triste historia de Sullivan, pero na súa memoria hemos de dicir que o récord Guinness da persoa que máis lóstreos recibiu ao longo da súa vida. Que, por se non o sabedes, as probabilidades de que de ser alcanzado por un rayo, dixemos ao principio que eran 1 de cada 10.000, pero se os rayos foran eventos independentes, a probabilidade de ser alcanzado 7 veces sería 1 de cada 10 elevado a 28. Ou seja, un entre 10... moléculas no universo, sabes? As posibilidades de ser alcanzado 7 veces por un rayo, pois son moitísimas. E as posibilidades de que te alcance un raio mentras te ataca un oso para roubarche unha truita. Claro, esa é a causa. Que conste que a este respecto eu escoitei, bueno, repito que eu coñezo, ou polo menos dicíase que había un señor na aldea da miña mai que lle caera 2 veces un raio, porque era pastor desta xente que facía transhumancia, e pasaba moito tempo no monte e ali, claro, non hai, o que dicía Darío, non? Que non hai pararraios, entón é máis probable que se caia un raio se te colle en mal sitio. E o que se contaba é que unha vez te cae un raio é moito máis posible que che volva a caer, que é algo pasa no teu corpo, como que é máis fácil que che volva a caer no outro momento da túa vida. É que é unha cousa como así de, sabes, destas cousas que non sabes ata que punto son certas, pero que hai como unha especie de sabedoría popular de que hai que ter cuidado en canto che cae o primeiro raio porque non vai ser o último. Así que mellor non coller o primeiro, é a moralina do de hoxe. Que te parta un raio e rañar todo a empezar.
De todas formas, estas historias hai que collelas con pinzas Xa. porque eu non sei ata que punto son certas. Pero bueno, a ver, o de Roy Sullivan en teoría está demostrado entre moitas comillas, porque el di que, o sea, él aparte nunhas declaracións dicía que non foron só estos 7 que cando era pequeno tamén ya que hacer outro rayo. Pero eu creo que unha dos, o que o tipo era un flipado, que teño a miña teoría, o que, bueno, o que dixo o tipo inventou. Pero bueno, que non sabe, non son aquí para discutir estas cousas, eso dixo os fact-checkers. Que outra cousa das estatísticas é que, claro, se vives pensando nas estatísticas, ao final empezas a tomar decisións aleatorias. Nunca escoitaches o chiste aquel de que había un tipo que levaba sempre unha bomba no avión porque as probabilidades, porque tiña moito medo a que houvese unha bomba no avión e as probabilidades de que houvese 2 bombas no avión era extremadamente baixa. Bueno, xa sabes o que di Terry Pratchett, non? Para dicir Dime. que unha oportunidade en cada 1 millón se ven 99 de cada 100 veces. Se ocurre. Tamén está isto que se di que a xente utiliza estadísticas para inventar datos, e isto sabe o 90% das persoas. Pois moi ben. Despois deste... A verdade é que hoxe estou moi contento coa sección de Darío porque pareceme como que conseguiu contar unha sección do Tigre moi minimalista, en plan, cun dato solo foi capaz de fialo para convertirlo nunha sección entretida, pechadiña. Joder, unha cousa de podcast de madurez, Unha cousa de podcast de madurez, de podcasters de madurez. Se lo dedico a mis fans. O seguinte que estaba máis equivocado, o sea, máis equivocado, sí, co tema de Amaral, eu creo que é Rubén, sinceramente. Porque a teoría dos camioneiros non só é equivocada, que, como digo, matemáticamente é falsa, senón que ademais proxecta unha imaxe dos camioneiros anticuada, un tanto retrógrada, e ata me atrevería a decir é racista. Perdón aos camioneiros. A seguinte sección de hoxe é para o Rubén. De que nos vas a falar hoxe, Rubén? Cal diríades, falando de profesións, cal diríades que é a profesión máis antiga aínda viva? Será de líder, non? Bueno, vale. Eu non vou decir a que estou pensando porque me vou meter en un berenjenal que non quero abrir. Vale, Silvia contestou sen contestar. É difícil, Quizáis a de recoller de froita. Sabes, o equivalente a recoller laranxas, unha cousa así. Cazador-recolector. Sí, claro, o primeiro oficio que tuvemos, ainda que non estaba pago, pois era o de cazador-recolector. E hoxe en día os principais herdeiros deso pois son a pesca e o marisqueo. Ambas seguen lóxicas paleolíticas de caza e recolección e tamén dependen dos equilibrios do ecosistema. Se o depredador supera a presa, o ecosistema pois non aguanta. Hai unha ratio que asegura a sostibilidade. No caso da pesca, esta ratio acostuma a alterarse tecnoloxía mediante, que logo aumenta o número de pescadores polo beneficio e prodúcense escasezas de peixe e de pesca. Nestes casos xurden conflitos que desencadenan incluso guerras. E hoxe falamos dunha guerra que tivo lugar no mar Cantábrico nos 90, con galegos, cántabros, asturianos e vascos contra franceses. E da que foi a súa batalla máis cruenta. Falamos da Guerra do Bonito. Perdón por interrumpir, pero teño moitísima tentación de comentar o da pesca con cadeira de rodas de antes para enlazar coa de hoxe, co de agora. Por favor, continúa, por favor.
presentamos a nosa Helena de Troia, que é o bonito. É un peixe peláxico, isto quere dicir que vive mar adentro. As manadas de bonitos desplázanse a toda velocidade polo mar, peinando na busca de cardumes de sardiñas, que é o que depredan. É como se pesca, sabemos como se pesca o bonito? Eu son de interior, a mí non me preguntedes. Cunha rede, non? Por favor. Unha rede, Con moito esforzo. Sabes que vaya resposta de merda, tío. a puñetazos habrá que pesca, seguramente. Con dinamita, sabes? Que vaya pregunta. E cun barco a ser posible tamén. Cun barco. Home, non é a pesca do bonito o da Almadraba no Estreito de Gibraltar? Non é para o bonito tamén? Que sería a resposta de unha rede. Para a historia que contamos hoxe, entre as múltiples maneiras de pescar un bonito, interesanos dúas artes. Unha é o curricán e outra é a volanta. O curricán consiste nun barco que leva unha serie de tanzas e canas de pescar que se desplegan desde o barco. Este mantén o rumbo e cando unha manada de bonitos atopa con el, persegue os anzois, as brincas. Así os bonitos van sacando un a un, como unha cana de pescar. Ostra, pero a forza de brazos que tes que ter con iso é unha barbaridade, non? É a forza de polea, sobre todo. Xa. De ter as roldanas. Pero sí, é o que se ve nos anuncios de Bonito del Norte, na tele, o de pescados con caña uno a uno. Pois é eso. Como habitante da Ribeira Sacra, ese tipo de lóxicas jódeme bastante. É como o da viticultura heroica, tócame un pouco os collos. Xa. É como, mira, isto se fai así porque ten sentido, sabes? Non é como, en plan, estamos facendo isto da maneira máis difícil posible aposta, sabes? Non, a ver, aquí hai unha lóxica, vale? Claro, neste caso é finxir un cardume para que che veña o bonito detrás. E bueno, pois polo que sea é unha arte de pesca moi selectiva, non? Bonito que sacas para arriba, si vale, podes remátalo no momento, e xa o gardas, e se non vale, pois podes ceibalo de novo ao mar. E a outra arte pois é a volanta. A volanta consiste nunhas redes que é o que se chaman redes de deriva. Son redes que se manteñen en vertical e quedan a flote no mar, de forma que calquera peixe que pase a través sea máis grande que a cota de malla desa rede, pois queda atravesado. Non pode salir. Queda enmallado, que se dice. Estas redes son enormes. Vale, de feito, o máximo tamaño permitido por lei das volantas son 2,5 kilómetros. Kilómetros? Kilómetros. En vertical, cara abaixo? No, o sea, en vertical son igual 5 ou 10 metros, pero o longo da rede son 10. E forma unha barreira, entón o cardume de bonito, o banco de bonito ven, e aí quedan clavados, pero quedan bonitos, quedan tartarugas, quedan golfiños, queda un buceador si pasa, queda todo o que pase por aí. Pesca de arrastre, non? No, de deriva. Porque a rede vai sola. De arrastre teríamos que ir tirando dela. O caso, para tomar referencias, pensade que cunha rede de 2,5 km poderíamos franquear a Ría da Coruña. Claro, ata Ferrol, claro. Ata Ferrol, prácticamente. Desde o dique de Abrigo hasta a punta hasta Mera e por aí, pois hai 2,5 km. Cerraríamos a ría. A ría de Ferrol, por suposto, cerraríamos. Home, a ría de Ferrol é estreitiña, case vas a nado. Ou incluso poderíamos cerrar de Vigo a Cangas, cunha ría de 2,5 km. Aí está ben cerrado, sinceramente. Non é razonable cerrar. Mellor. Entón aquí vemos, non? Unha pesca que é artesanal, que é a do curricán, que é moi selectiva, e as volantas, que é unha lógica industrial de pescar a cañón. Hasta aquí todo correcto, non? Vale. Manexamos os conceptos, estamos seguindo todos na clase. Sí. Pois vamos á materia. Darío non estaba atendendo. Home, Darío nunca está atendendo, mentras non se demostre o contrario. Como que non, joder?
E como un dios, é que aquí tedes unha imaxe de min que non é correcta. Este despois entra en exame, o que non atendío, eu non subo os PowerPoints á rede. Estou tomando notas, de feito. O que pasa é que este pensa que por tomar notas... É que Darío, ves, aprende de Rubén, hai que empezar as seccións definindo os termos. Ti empezaches asumindo que a xente sabe o que é un lóstrigo, aquí non temos por que asumir nada. Que me parece moito asumir. Claro, joder. O caso, vamos á materia. Corría el año 1987. Galiza pasaba por un momento de bastante desemprego, porén, Burela florecía gracias aos beneficios dunha flota de altura estable. Burela florecía é o lema do concello, en realidad. O lema do concello que vin documentado para isto é que Burela está construída con sangue e escamas de bonito. Aí es nada. A épica, Esa bonanza económica, no ano de 1977, viuse ameazada cando a flota francesa comezou a usar as volantas. Os bonitos notaron a presión das novas redes, que pescaban moito máis que o tradicional curricán. E a lonxa de Burela, como outras do Cantábrico, tamén o notaron. Reducironse as capturas e os prezos desplomáronse, pois o peixe da volanta, que era de peor calidade, pois viña apelmazado de estar aí nas redes varios días, tiraba os prezos polo chan. Pois isto non fose abondo, os barcos franceses, para que lle saíse rentable, empregaban volantas ilegais de 5 e 10 km de longo. Se estaba falando dunhas redes enormes que cerran calquera ría. Xa, falamos das de 2,5 como algo xigantesco, máis do doble, sabes? Claro, isto foi porque Francia non investigaba as redes e os franceses necesitaban máis peixe para que a pesca deles lle saíse rentable, xa que tiñen que vender moi barato. As cofradías españolas protestaron, mas o único que conseguiron foi a prohibición das volantas en España. Así que temos os mariñeiros vendo como os franceses pescaban máis, facían máis cartos e queimaban o caladoiro, mentres que eles non podían competir cas mesmas artes de pesca. A sensación de aldraxe e impotencia levou o conflicto ao mar, e os mariñeiros tomaron a xustiza pola man. Desencadeouse así a Guerra do Bonito. Durante anos, os ataques e sabotaxes entre barcos foron constantes. Lume, fusos, coitelos, abordaxes para romper volantas... As imaxes pódense buscar en YouTube e son de guerra naval. En serio? Son de cócteles molotov, de xente tirando pedras, de coitelos atados na punta de varas como para facer lanzas. Buah, para reventar as redes. Pasabas correndo e reventabas a rede, non? A rede ou quen estuera na coberta de outro barco, porque os choques eran frecuentes. Terrorismo, O sea, Sí, abordaxes sí. de verdade, abordaxes en plan pirata, non? Sí, eu estaba pensando en historias de piratas. Claro que para romper a rede, pois igual tes que saltar ao outro barco, que é a bajardada. Claro, foi unha cousa moi cruenta. E o punto culminante do conflito chegou no 94, no día da Gabriel. Era o 16 de xullo de 94, que é un día moi importante para os mariñeiros. Por que é importante o 16 de xullo? Porque a Virxe do Carme... É positivo para a Rodicio. Pringaos! Estáis super atrás. Para que despois digan que non se aprende nada en clase de religión. Pero eso sabía todo o mundo, só que cho deixamos dicir a ti. Sí, claro. Agora a do barco sabe o día do Carme. Pois mira, eso sí que sabía. De cousas de pescar non, pero de eso sí. De festas sí. A do barco ten máis horas no barco que a min, por exemplo. Ves? O chistaco de siempre. Os do barco estamos fartas deste chiste, xente. Parade dunha vez. Hacía moito tempo que non mo dicían, porque como ahora sempre menciono Córgomo en lugar do barco, pois xa... Menuda fuxida cara adiante, Silvia, por favor. O caso é que ese día do Carme ia ter lugar unha das procesións máis grandes que se recordan da procesión do Carme. A mencía en algún lugar do Cantábrico. Cando un barco galego manda sinal de auxilio por radio. Un barco francés, o Gabriel, estaba tirándolle bengalas para prenderlle lume.
Ao lugar acudiron os barcos da zona e comenzaron as hostilidades. Tamén se achegaron un barco da Armada Española e un remolcador do exército francés. Era esperable que os barcos do exército mediaran para cesar o ataque, porén, no remolcador apostáronse militares con equipos antidisturbios e abriron as bangueiras contra os barcos españois. Ostro. Os nosos, vamos chamarlle así porque hai confianza, armada mediante, pediron o cese do ataque e o capitán do remolcador pouco máis e insultounos, que estaba farto dos putos pescadores e que non ia parar. Ostra, roza o acto de guerra literal, É que é moi fuerte e ainda estamos empezando. Joder. Ostra, vale. Hostia. O Gabriel tamén seguiu o seu ataque coas bengalas, e agora protegido polo remolcador e as súas mangueiras. E os nosos dixeron: a ese cabrón fundímolo. Son cita literal. Rubén estaba ali cun micrófono tomando citas. O caso é eso, que os franceses abrigáronse no remolcador, e os nosos perseguíronos, en especial o Gabriel, durante 7 horas. 7 horas de persecución a través do Cantábrico. Co acoso, os barcos franceses ían moi xuntos, e coa velocidade da marcha e o caos comezaron a chocar entre eles. Porque claro, ti non podes frenar un barco. Ostra, pero... Por que iban tan bueno, claro, por la persecución, non? Por la lógica de... Claro, é porque iban abrigándose debaixo dos chorros do remolcador. Buah. Claro. Entón, chegou un momento en que só se podía ir pa diante. Solamente valía fuxida pa diante. Nestes choques o Gabriel sufre unha vía de auga e os nosos estaban para apresalo cando o capitán do remolcador pediu que polo menos deixaran evacuar o barco. E así foi. Os militares sacaron os pescadores do Gabriel e os nosos tomaron posesión do barco. Expropiese. Xa estaban botando gasolina pola cuberta do Gabriel. E isto está grabado en imaxes. En serio? Sí. Cando un patrón de Burela dixo: non, aquí temos as probas. Este barco debe vir con nós a terra. Porque claro, as súas protestas desde Francia dicían que esas redes non eran deles porque non as rotulaban. Entón, aí tiñan a proba. Entón, o patrón de Burela, con moi bo senso, dixo: non, isto levámoslo pa terra porque é a proba que necesitamos para a nosa protesta. Mas patróns estiveron de acordo e así, naquel día do Carme do 94, 350 barcos españois, mas un francés contra a súa vontade, emprenderon unha marcha de 2 días cara ao porto de Burela. Marcharon ata onde atraparan o barco, marcharon ata Burela. Decidiron que iran a Burela a refuxiar, non? O barco. Sí, levar o barco de porque proa, era o porto máis próximo que tiñan. Eran 2 días de navegación. E as imaxes tiveron que ser impresionantes. Pois os barcos do Curricán son moi bonitos de ver, porque cando van po Curricán levan as canas para pescar bonito, e tamén levan unha vela a proa normalmente para manter o rumbo na pesca. Entón, pois, teñen unha arboladura moi estética, non? Poucas flotas máis grandes vimos nos nosos mares. Entón, no límite das augas españolas, a Armada corta o paso dos nosos. É que o Gabriel non podía pasar, pois Francia acusaba os boniteros de piratería. A ver, non lles falta razón tampouco. E se España deixaba pasar o barco, sería corso. É o conflito diplomático tremendo. Buah. Entón, 3 patrulleiras da Armada Española tentan en van deter a 350 boniteros cabreados. Imaginades o resultado? Non fiximos a mili para isto. Claro. Os nosos fan formación alrededor do Gabriel e dan avante. E que veña a Armada quen queira. Nós somos máis e o barco vai pa terra. A Armada tampouco podía abrir fogo, porque imaginades o follón de abrir fogo contra os pescadores. Lóxicamente. Así que o Gabriel, escoltado por 350 barcos, entra ata a porta mesma da lonxa de Burela. As buguinas dos barcos sonan como nun día de festa e todo o pobo abarrota os peiraos para recibir
aos seus mariñeiros. Unha vez en terra, o trato entre os mariñeiros e as autoridades é o seguinte. Os mariñeiros entregan o barco, pero as autoridades deben medir as redes e inventariar as capturas. Ostras. Así é como atopan a bordo do Gabriel volantes de 5 km, o doble do permitido. E envoltos nas redes veñen tamén un par de golfiños e varias tartarugas. En particular, os animais que máis pena dan, O sea, Claro. como, joder, non eran animais grandes, pero así como un pouco feos, non, os máis Eran bonitos. anfibios, eran, claro. Claro. E además, na ponte do barco aparecen 2 libros de capturas que delatan un proceder ilegal por parte dos franceses. É dicir, había as capturas en A e as capturas en B. Ostras. Ata o momento, os franceses facían os longuis, pero agora estaban as probas sobre a mesa. E este acto da xente de Burela e de todos os portos do Cantábrico foi o principio do fin para que hoxe as volantas fosen prohibidas na pesca do bonito do Cantábrico. E que ademais colleron coas mãos na masa, O sea, capturaron o barco perfecto, con todas as probas perfectas. Home, que cando un mariñeiro terco aí está jodido. O que sí, isto lembra moito da guerra do fletán tamén, que é un pouco un rollo parecido. Ao final, co tema da pesca metes uns pifostios de hostia sempre. Sí, sempre estamos nós polo medio. Home. É a parte máis de dereito internacional que ten Galicia, a verdad. A min o que viñaseme continuamente, mentras estabas contando a historia, viñaseme continuamente unha imaxe á cabeza que era Luís Zaera dicindo: eu sempre quixen matar un francés. As bestas versión barcos. Sí, non van ter que facer unha película da Guerra do Bonito para que poida seguir matando franceses, porque... Fernando VII did nothing wrong. Película non hai, pero sí que hai un documental que está en YouTube que é La Guerra del Bonito 20 años después, e aí, vese toda a historia, mas vense tamén as imaxes dos enfrontamentos en alta mar, e ves incluso a mariñeiros que sacan o coitelo para amenazar a Armada Española, dicindo que nós pasamos, sabes? E sacando coitelos e facendo o xesto de degolar. E vese tamén a logística de como mides as redes, porque claro, son redes de 2,5 km. Xa. Entonces, o que tuveron que facer foi por tramos, o sea, mediron a lonxa de Burela e dixeron, desde aquí hasta aquí mide tanto, vamos correndo a rede. Por tramos, correndo a rede, non? Claro, que como, de 5 km onde topas un espazo limpo para un aeroporto ou algo así, pero ni sequera chega a 5 km, que... Hoxe poderías facer con un dron ou algo así, pero claro, o máis como extendes, claro. O máis lógico sería desplegar a rede. 2 barcos que bueno, desplegar. claro, ten que ser desplegada en todo caso. Pero claro, medir dende mar sempre é parece menos taxativo, non? Unha cousa máis... Claro, que, por certo, falando de taxativo, resulta que en Burela, cando os barcos estaban vindo para terra, estaba o conselleiro de pesca en Burela, porque, claro, era un follón da hostia. E no documental este contan que a información que chegaba dos barcos era que os mariñeiros querían secuestrar ao conselleiro de pesca. Dentro da secuestralo? Claro, entonces o conselleiro de pesca tuvo que salir escondido nun furgón de peixe. E após que chegaron a terra, resulta que o que querían os mariñeiros non era secuestrar, sino que estuvera presente no momento da medición para que certificara. A ver, non vamos a negar que a xente estaba enardecida ata o punto da pirataría, pero era un secuestro un pouco raro, en plan, que gañan secuestrando o conselleiro de pesca xa. En plan, no, xa empezamos a delinquir, xa non temos medida, ahora vamos a empezar a cometer todos os delitos posibles, sabes? Claro, que aí foi un momento de que se xuntou eso, sentimento de aldraxe e impotencia e xente brava, digamos, e non os paras.
Gústame da historia que fala un pouco verdadeiramente da natureza do mar, como esa especie de fronteira que nunca se acaba de conquistar, porque mesmo xente que realmente era pescadora de toda a vida, de liñaxes de pescadores, sabes, que nunca tivera unha actitude violenta seguramente, estaba a uns cantos anos de conflicto de caer durísimamente na pirataría, sabes, que en plan que en realidade a liña é moito máis fina do que parece, sabes? Claro, que había moitas familias en xogo. De feito, entre o suceso este do Gabriel é que finalmente se decretou o cierre o sea, se prohibiu o uso da volanta, que ainda tardou, porque Alemania usaba volantas para o salmón. Ostra. Entonces había aí que facer legislación fina, porque non vas perxudicar a Alemania, xa para perxudicar a Francia, pois custou abondo. Xa. Entón hubo bloqueos de portos, de que os portos os barcos españois bloqueaban portos franceses e de aí non entraba nin salía nada. Claro. As conserveiras tamén se negaron a comprar bonito procedente das volantas, o sea, houve un movimiento duro, moi grande. E hoxe en día o perigo está na rede de arrastre, que falábamos ao principio. No arrastre peláxico. Claro que outra cousa sorprendente da historia, tendo en conta as datas, é un pouco o papel da Unión Europea, non, en todo o asunto, sabes? Porque xa non é realmente un conflicto que tamén o é, non? Pero non é só un conflicto entre dous estados, nese caso España e Francia, senón que é un conflicto dentro do seno da Unión Europea, porque as competencias de pesca son todas comunitarias. Por exemplo, agora temos o problema nos últimos anos que se ve que Ana Miranda participa moito no Parlamento Europeo intentando facer un pouco defensa das artes pesqueras galega, porque en realidade é a sede comunitaria onde podes discutir deses asuntos. Todas as normativas de prohibición de artes chegan da Unión Europea. En ese sentido tamén a historia é bastante significativa de que, a pesar de que existen as institucións comunitarias e supostamente ali toman decisións un pouco tal, en realidade onde se sigue estando a tensión sempre é no lugar onde se realiza a pesca, sabes, que da igual que ti deslocalices as competencias, que onde está a tensión realmente é onde se explota o peixe, vaya, onde se explota verdadeiramente o peixe. Claro, además hai un tema de artes legais e non legais, de cupos de pesca permitidos, que sempre é foco de conflito. De feito, protagonistas deste conflito, mesmamente o armador que dixo de traer o barco en vez de mandalo a fondo, ese armador hoxe en día que ten un barco de Burela, pero que tamén comprou un barco francés, porque senón non lle permitía, non era rentable a súa empresa. En serio? Claro, entonces tío comprar un barco con bandeira francesa, tes os dereitos de pesca dun barco francés, que son mellores cos dun español neste caso. Que final en frío, que final en frío este momento. Es que o mueres como un héroe. Sí. Era mellor non saber o final, Era mellor morrer de pequeno. No, por acabalo en alto, tantos franceses que teñen outra visión sobre o conflito, que se pode ver no documental que vos dixe, equivocada, como os cantábricos, coinciden en que o perigo actualmente para a supervivencia da pesca pois é eso, o arrastre peláxico. Un dos mariñeiros que estuvo no conflito das volantas, no documental avisa que ainda vai volver a ver sangre co tema do arrastre, que a xente non olvida. Pois moi ben. Con este final de sección que supostamente iba a ser en alto e acabou basicamente cunha ameaza. Non se me ocorre outra calificación xurídica para esa frase final, sinceramente. É unha cita textual do documental, non é da persona de Rubén Amado. Sí, vaya, menos mal, non era Rubén Amado que nos ameaza con guerra. Pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe.
Ainda estou un pouco, o sea, se me vedes un pouco temeroso, ainda estou un pouco temeroso de que esta lle a segunda guerra do bonito mentras gravamos este programa. A que estaba menos equivocada no tema de Amaral era Silvia. Non porque acertase, senón que estaba un pouco menos equivocada que o resto. 5 días máis acertada que a mí. 5 días máis acertada que os demais. Así que vamos a seguir coa historia de Silvia para rematar. Silvia, de que nos vas a falar hoxe? Bueno, pois antes de contarvos de que vos vou a falar, vamos a xogar un pouco. Aquí poño, non escoitades, pero poño música de concurso agora. Sí, ademais imos xogar a un concurso en concreto, que é o Atrápame se podes. O mellor programa. Guapísimo. Entón, vouvos ir facendo unha pregunta un por un según me aparecedes na pantalla, non? Entón, Darío, non escapes, que és o primeiro, vale? Ai, que merda. Silvia Lodeiro nas preguntas. Me cago encima. Darío, pregunta. Continúa coa letra desta canción. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile. Que non me sei. Baile vostede. Baile vostede. É correcto? Que? No. Que vai ser correcto? Nin rima, tío. Tiña que rimar con coro a papanatas. Eu que sei, tío. Joder, menos mal que estás un grupo de música, A poesía do século XXI non rima, que os saibades, Perdiches o bote. Seguinte pregunta, o seguinte concursante, Guillermo Rodicio. Continúa o seguinte. No curro da Carolina non entra carro pechado. Na máis entra Carolina... Da man do seu amado. Da man do seu amado, non. Joder. Co seu cocho polo rabo. Case. Bueno, de alguna maneira da man do seu amado. Pero intentáchelo ben, fixeches unha versión así máis bonita, da man do seu amado mellor que co cocho polo rabo. A ver, é que eu non sei a relación que ten Carolina co cocho, sabes? Ben, e por último, Rubén, continúa coa letra da seguinte canción. Co meu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia... Joder, a de Darío sabía, pero eso no. Que mítica. Te pode embarazar? Pois máis ou menos, porque che levanta a saia e é moi mala de baixar. O sea que... Por aí va a cousa. Eu daríalle medio punto a Rubén, por esa resposta. Sí, non, Rubén, chanzo arriba. De que se non me deixades decir chanzo arriba, non acertades, non sabedes nada, así non se pode. Supoño que a estas alturas xa vos imaginades de que vai hoxe a cousa. Hoxe, en Cousas de Vellas, falamos da que probablemente sexa unha das cancións galegas máis coñecidas e retranqueiras, A saia da Carolina. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Pois empecei xa contándovos unha mentira, ou máis ou menos, porque vos dixen que era unha canción galega e como nos pasaba co futbolín, pois non está claro isto tampouco, que sexa galega. Empezamos cunhas declaracións que nos van pechar o podcast, Silvia, Non podemos dicir que a saia Carolina non é galega, É galega, pero quizáis non poidamos decir que sexa só galega, non? É pancéltica, dirías. Pancéltica. Non, pero escoitastes algunha vez? Porque a versión da saia da Carolina que máis coñecemos, non? Que é como a versión estandarizada, que é tamén pola que vos preguntei, é a de Fuxan os ventos, non? Que sacaron no ano 78, creo que foi, non? Que de feito tiveron que facer un traballo de escolla, non? Porque había versións moi distintas dentro do propio territorio de Galicia. Pero coñecedes outras versións máis alá da de Fuxan os ventos?
En galego había unha rock. Pero en galego ou en Xa, castelán? xuraría que hai unha en plan rock, non? Creo. máis distinto Pero a que aínda. te refires con versións? O sea, a versións tipo eso, versión rock, versión tal? Non a versións da canción que coñecemos nós, senón a versións de outros territorios, Con digamos. outras letras. Sóname que en Asturias. Hai versións en Asturias, hai versións en León, hai versións tamén no norte de Portugal. Non sei se escoitaredes, pero intento poñervos un pouquiño da do norte de Portugal, que é parecida, pero non é igual. A saia da Carolina tem lagarto pintado. A saia da Carolina tem lagarto pintado. Sim, Carolina, ui, oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. Sim, Carolina, ui, oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. Tem cuidado, Carolina, que o lagarto dá ao rabo. Tem cuidado, Carolina, que o lagarto... Sí, Parecido, non? Hai unha Carolina, hai un lagarto que lle dá o rabo, pero a canción pégame moito co gusto de Portugal polos chistes de pirolas. Tamén, Kim Barreiros é o último expoñente desto, pero en realidad é unha cousa tradicional. hai máis versións, atopei unha versión etnobrasileira, pon no propio título no vídeo de YouTube, máis moderna quizáis que esta que vos ensinei, que eran uns nenos cantando e tal, pero bueno, para que vexades que hai moitísimas versións da Carolina. E que non está claro cal é a orixe da canción, non? Como é un pasodobre, unha das posibles teorías é que, sinto desilusionarvos, non se orixinou en Galicia, senón, ou menos a Censurado. melodía... Censura. Silvia censuradísima. Silvia censurada. Veu de fora, non sabemos de onde, e aquí galeguizouse. É que non podemos ter nada bonito. Non podemos ter nada noso bonito. Todas as cousas feas son as nosas. A ver se por vir de fora non pode ser galego, oye. Claro, o que Patético. viña a melodía, e a iso vou. Din que a melodía probablemente veña de fora porque é así un ritmo alleo, non? E que se galeguizou, pero que pasa coa letra, non? Porque vimos un pouquiño aquí xogando Atrápame, vimos un pouquiño a letra, que a verdade é que pon a Carolina, non sei se a pon moi ben ou a pon moi mal, é que depende como pillemos a retranca. E isto faime pensar no seguinte: quen foi a Carolina? Tedes idea? Ou como sería? Ou quen sería? Sería alguén en concreto? Chamaríanlle Carolina, pois así como quen utiliza un nome calquera? Creo que era unha dulce niña, non? Ai, por favor, su puta madre. Pero esa non creo porque non tenía edad para hacer el amor. Algunha máis? Su madre la estará buscando. Claro, por Claro, eso. non sei. Eso es lo que digo non yo. sei. Claro, si fora da canción, pues habría que avisar a Yanai, sabes? Pero que dis? Que é un personaxe histórico, a Carolina? Non sei en que se inspirou, pois, por exemplo, M-Clan, pero hai varias teorías sobre quen é a nosa Carolina, non? A da nosa canción. Para algúns era unha peixeira do Porto de Vigo, non? Que era unha señora moi atractiva, unha muller moi atractiva, entón que lle fixeron esta canción. Pero hai unha teoría moitísimo máis exótica. Ideas? É que, claro, Carolina non vos vai soar moito. E volven Carolina. de Xermania. Era a Car y Lina de Rusia, que era filla dun zar. Pero, a ver, vou engadir apelidos. Se vos digo Otero Iglesias, La Bella Otero esta. La Bella Otero. por aí vai. Pero chamábase Carolina. Non era Carolina. Non, en realidade non se chamaba Carolina. Chamábase Agustina del Carmen Otero Iglesias. Pero, nun momento dado, cambiou o seu nome ao nome de Carolina. E entón hai unha teoría que di que a nosa canción da Carolina
pois que está inspirada ou que é unha canción adicada a galega máis ilustre da Belle Époque francesa. Galega porque sabedes que naceu en Valga, en Pontevedra, alá polo ano 1868, e a verdade é que, a pesar de todas as imaxes que temos da Bela Otero en un mundo de glamour, de riquezas, non? En realidade as súas orixes son pois moi humildes, unha nai solteira, a nai chamábanlle, lin por aí que lle chamaban a Piñeira, non porque fose familia de piñeiro, sino porque se dedicaba literalmente a recoller piñas, o sea, de aí o nivel de humildade que tiña. E a vida da Bela Otero está marcada por unha traxedia, non? Foi violada cando tiña 10 anos. E a violación foi tan brutal, digamos, que a tiveron que levar ao Hospital de Santiago, tivo unha hemorraxia moi forte e quedou estéril para sempre, non? Entón, supoño que eso de algún xeito pois, determinou moito o que foi posteriormente a súa vida, non? Coa historia da Carolina Otero pasa un pouco o que pasaba coas historias que nos contaba Darío dos que lles caen os raios encima, que non sabes moi ben que parte é verdade e que parte é mentira, non? Non vou falar de toda a súa biografía porque eso é moi longa e tampouco sei moi ben que cousas son certas e que cousas non, pero basicamente, pois eso, despois do tema da violación, parece ser que na súa aldea, tendo en conta que estamos no ano 1878, probablemente a culpabilizaron a ela, decidiu cambiar o seu nome, poñerse o nome de Carolina, marchou de alí, e anduvo pois, por un montón de sitios, non? Foi bailarina en Lisboa, despois foi a Barcelona, despois foi a Francia, onde triunfou pois, incluso no Moulin Rouge. E basicamente ela era o que hoxe chamamos unha mocatriz, non? Unha modelo cantante e actriz. con todos os respetos, non? E chegou a actuar... Non sei ata que punto mocatriz se pode decir con todos os respetos, sinceramente, pero vaya. Con toda a retranca. E ela pois actuou en Londres, en Budapest, en Viena, en Sao Paulo, en Buenos Aires, en Tokio, o sea, percorreu o mundo enteiro. Que guai. Chegou incluso a cando estaba en Nova York, tivo que facer unha cousa que como galega de orixe pois é moi interesante, que era facerse pasar por andaluza. Entón, como para poder vender o seu espectáculo, tivo que inventarse unha historia, bueno, un productor que tiña ou algo así, un representante, inventouse a historia de que era filla de unha xitana bailarina moi famosa e de un soldado grego, e claro, a tía tivo que aprender a poñer acento andaluz, a bailar flamenco, o sea... que claro, é que vendía moito máis eso que ir a bailar a muiñeira a Nova York. Síntome aldraxadísimo agora mesmo tamén. A pobre, pois, tocoulle facer iso, non? Casi o nivel do bonito. Estou agora mesmo aldraxado, Estamos a nada de subir nunca. Estou a punto de cometer actos de piratería só para remediar o que lle pasou a Bella Otero, Mira o que che digo. Din da Bela Otero que tivo moitísimos amantes, o cal me fai pensar que igual non foi a saia da Carolina a única canción que inspirou. E fixo ben, non digo máis. E fixo ben, Joder. Non digo máis. Nada. E ora enlazo co que tira ven pedra despois. esconde a mão, Silvia. Tira pedra esconde a Tivo mão. moitos amantes, pero claro, tamén eu creo que houbo algún por aí que quedou un poquiño como Rosalía pero despechao, non? Quedou así. Estamos quedando unha banda sonora de sección increíble. Exacto. Entón, preguntovos, xa vos din unha pista.
quen credes que lle escribiu a canción? Porque a canción non a escribiu ela, non? É dicir, quen de repente un día dixo mira esta Carolina que levanta a saia e é moi mala de baixar. Sería C. Tangana, que é a súa archiconocida mala mujer. Puido ser. Julio Iglesias. A ver, pegaríalle moitísimo a C. Tangana conocer a Bela Otero e facerlle unha canción así, moitísimo. Pois o C. Tangana, pero daquela época. Julio Iglesias. No, Julio Iglesias non ten tantos anos. Julio, daquela época. Julio Iglesias. Seguide, que cando vos diga quen se pensa que é, vades flipar. Plácido Domingo. Dame pistas, un autor galego famoso dos anos Castelao, 20, estamos seguro. falando. Antes dos anos 20. Antes. Castelao ten pinta de ser esa clase tipo Rubens, Julio. Que lle puides Cabanillas. Carballo Calero. Es que calla a boca. Nada, quedades sin bote. Hoxe no Atrápame quedades os tres sin bote. Pardo Bazán, a Pardo Bazán. No. Oye, pues molaría moitísimo, Molaría bastante, Sería aí molaría un bastante. xiro da trama. Alexandre de Fisterra. Molaría bastante. Non, é unha teoría que atopei por aí que a credibilidade que poida ter non a sei. 100%. Pero é moi interesante. Parece ser que no ano 1902 un autor galego, logo vos digo o nome, enviou unha postal a unha amiga súa, a súa amiga chamábase Mercedes Solís, envíalle unha postal al El Vedado, na Habana. A postal era unha foto da Bela Otero. E esta persoa escribe na postal: esa mujer me asusta, es como yo gallega y no me gusta. Eso estaba escrito na postal firmada por esta persoa. Es como yo gallega y no me gusta. Ostras, ¿será Curros Enríquez? Sí. Dios. Durísimo. Sempre está, que é o mellor, tío. Sempre está nos mellores sitios Curros Enríquez, tío. Sempre está no Esa é a alto. teoría, que Curros, que en algún momento ela lle intentou meter fichas a Curros e Curros que a mí non me gusta e non me gusta, non? Ídolo, power move, power move. E máis, de acordo con estas fontes que o internet nos deixa, parece ser que hai máis documentos nos que Curros fala da Bela Otero. E hai un documento no que di o seguinte, leovos porque non ten desperdicio. Di: esa mujer, por Cristo, me persigue. ¿Cómo expresarla yo que no consigue mi voto su belleza casquivana? Yo lo siento, no es fea, está nutrida. No viste mal del todo, mi paisana, pero siempre lo dije, a ella vestida prefiero yo desnuda a una cubana. Literalmente single de C. Tangana, sinceramente. Sí, porque podemos cando mencionou razón, a C. Tangana dixen tal cal. Ostra, Pois unha base de trap por debaixo e é totalmente canción feita, Entón temos pois esta teoría de que El Curro Sincel. Exacto. Exacto. C. Enríquez. C. Enríquez, joder, que así. Estaba o chiste diante de nós e non o víamos. Solo lle faltou que estivera Bizarrap polo medio e xa... Ese AC de Z Tangana de Curros Enríquez. Aí o deixo. Bueno, no, eu creo que para vos xa para sempre Curros Enríquez foi o que escribiu a saia da Carolina, pero si queredes pensar nunha versión alternativa, pois podería ser que non foi el, senón que se foi creando pouco a pouco a nivel popular, non? Que a foi desenvolvendo a xente e aínda si mantemos esa teoría podemos seguir pensando que se facía pensando na Bela Otero, porque si que temos
documentación histórica de, bueno, hai en concreto o historiador Antonio Pérez Prado foi que escribiu un libro sobre os galegos en Bos Aires. Decía que Abel Otero en Bos Aires ao principio do século XX que empapelaba todos os boliches, non? As entradas de todos os boliches. E di que el que viaxou a Valga e que recordaba que había mulleres ali que lembraban ter coñecido a Abela Otero de nena e que lembraban despois vela nas noticias triunfando por todo o mundo, din que incluso estaba na caixa dos mistos, dos fósforos, non? Entón é probable que o mellor a xente pois crease esa historia sobre ela. Non sei moi ben. Como vedes vos? Home, parece máis probable. Pero I want to believe, sabes? Pero Enríquez molanos moito máis. Sí. É que hai unha maneira fantasiosa de mesturala, non? De pensar que Curros escribiu como unha especie de versión e folla contando de maneiras lixeiramente distintas a moitas persoas. É como que sementou a base popular da canción confiando en que o pobo galego a refinaría ata... O que igual el fixo un par de coplas e iniciou o tópico. Entón xa era pues, a por elas, sabes? Bueno, Eu creo que o tópico estaba ali, non? E entón isto que di Curros pois é unha expresión do que dicía probablemente moita outra xente, pero que o del quedou escrito. E o outro non tendo en conta a época na que estábamos, pois pode ser. ¿Querés decir que Curros se fue al Caribe? É que o da cubana é gravísimo. O da cubana é bastante grave, sí. Gravísimo. Non se poden sacar as cousas de contexto, era outro tempo. Claro, tamén hai a cousa é que vendo o da cubana que vai a cara descoberta, que despois se meter en sutilezas de si lagartos, de si tal, de si a coroa do cura, pues, choca un pouco. Pero eso é porque hai unha cousa é a relación epistolar e outra cousa é a poesía, Rubén. Tico, joder, mas cando te pos a crear como o bate do povo, non te pos aí en chabacanerías. Que suene culto. En calquera caso, e con isto pecho, a vida da Carolina, sexa a da canción ou sexa a vida da Abela Otero, é a historia do que lle chaman unha santa pecadora canonizada polo folclore popular, chea de misterios. Lenda ou realidade, penso que o que toca agora é usar a nosa cantiga, a nosa saia da Carolina, para reivindicar a liberdade de bailar, levantando as saias ou non, e os lagartos que se aguanten. A saia da Carolina tem um lagarto pintado. Quando a Carolina baila, o lagarto dá ao rabo. Bailaste, Carolina, bailei, sim senhor. Diz-me com quem bailaste, bailei com meu amor. Bailei com meu amor, bailei com meu amor. Bailaste, Carolina, bailei, sim senhor. É que, joder, Silvia, é que clase para rematar, que clase, que maneira de pintarnos a cara, que os demais preparamos seccións de mierda. Guau, boísima. Esa reivindicación da Abela Otero como figura de liberdade un pouco, sí, esquecida a través da canción, pareceme, dunha finura que, joder, que dá un pouco de grima, sabes? Que, joder, Silvia, fai un pouco peor as seccións, que os demais despois temos que escribilas e currarnolas moito máis. Pois moi ben. Soa xa o Tigre de Homens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo, a verdade é que bastante bailongos, porque estou poñendo uns temazos de fondo a sección de Silvia que son increíbles. Cheos de confianza en xeral cara ao futuro, mentras quede bonito e non nos caian rayos en riba. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe,
E se non vos gustou, se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei